Cúmprese, cúmprese 15 anos de que editei o meu Cancioneiro de Incenga. Tive a fortuna de ser a persoa que o trouxo a tona despois de 100 anos da súa publicación, e para min foi moi emotivo ver como ese repertorio que estaba no Cancioneiro de Incenga ou en Alles de mi País ou en outros cancioneiros cos que puden traballar non quedan fosilizados, non son algo que queda fosilizado e respetado dunha forma casi non sei, reverencial, non? Senón que hai artistas que collen ese material musical, un material valiosísimo, obviamente, non? E o manipulan para actualizalo e devolvelo un pouco a vida, non? Por eso, non sei, quedei moi sorprendido co tema do chote, non? Do chote de Incenga, que é unha combinación, pois iso, dunha peza recollida posiblemente en torno a 1850 hasta, bueno, durante esas décadas, non? E que agora nas maus de unha persoa da actualidade, non? Asume unha vida nova, non? Ou leva unha vida nova. Non sei que che parece. A mí me pareceu moi divertido o texto desa peza no Cancioneiro de Incenga. Me pareceu moi... Me pareceu sobre todo un alarde de sinceridade o que conta el, non? Referente ao como considera el esas improvisacións tolas dese gaiteiro. Un preludio, non? Un preludio, sí. Pero fala de locubración, sí. E me pareceu estupenda esa porta aberta desas tantas notas que aparecían aí, sin A e sin B e sin nada, non? Entonces empecé a tocalas, que estaba en modo dórico, así moi exótico, e tamén moi galego, por moito repertorio. E nada, basicamente o que fixen, o que hai aí é poñerlle ritmo. Dice, bueno, pois estábamos un pouco na época dos bailes, dos chotes, das sesións de baile, vamos, e son 8 compases dun trozo e 8 compases de outro, postos xustos e posto a ritmo. Claramente son un rollo moi hipnótico de e bueno, pois saiu enseguida. Ese cancioneiro é unha xoia. Eu xa había tocado o Valde Viveiro e a muñera famosa, o Maneo, e vamos, esa edición, pois aparte que foi un referente para o libro, eu sempre dicía a Pedro, a min esa pasta do Cancioneiro de Incenga, esa textura dese, pois sempre me gustou e tal, sempre estaba aí no subconsciente. E nada, e a peza, a verdad que son un material maravilloso que sirve para excusa para traballar algo novo. Estupendo.